Di o refrán que se non queres caldo, toma 7 cuncas. Pois así é. Tras a manifestación do pasado sábado contra os lombos, o goberno local de Pontevedra vende a anunciar a implantación deses redutores de velocidade no núcleo de Cerponzóns. Raimundo González ten claro polo modelo de cidade que aposta a Pontevedra, un modelo que se leva a cabo no centro e no rural, e non será o PP o que bote atrás tantos anos de traballo. Digo que non se preocupen os veciños do rural porque seguiremos estendendo, como facemos nesta obra de Pidre, por exemplo, o modelo urbano a todo o rural e, evidentemente, un dos elementos que se van a poñer en todo este tipo de obras son os reductores de velocidade, non? Evidentemente, esta preocupación obedece a, digamos, as manifestacións ou a ofensiva do Partido Popular contra o modelo e por esas peticións que queren que incluso se levanten os reductores de velocidade. Unha xunta de goberno local que adxudicou obras e subministración por unha cifra superior ao 1.400.000 euros, onde se adquiriu un furgón para atestados destinado á policía local, na dotación de subministración de auga dos areais de Mourente, a construción do campo de erva sintética en Cerponzóns, a elaboración dun traballo cartográfico do municipio e o acceso á Avenida das Camelias. Que son actuacións en materia de accesibilidade e mobilidade por un importe de 123.577,30 euros á empresa Naturgalia, que ademais oferta un maior número de luminarias a colocar, e o prazo de execución desta obra é de 3 meses. En relación aos veciños de Médico Ballina que reclaman a construción dun parque infantil, González lembrou que se trata dun compromiso do grupo de goberno no que están xa traballando os técnicos do Concello.